Estamos moi contentos de la Asociación Galega de Profesionales de Ilustración contar con estas charlas, con estes paradoiros, ¿no?, tan interesantes. Empezamos con Rosario Sarmiento, que nos vai, bueno, moito seguro que xa coñecedes, ¿no?, pero imos coñecer a faceta ilustradora da artista María Antonia Dans, que é a homenaxeada do Día da Ilustración este ano. Despois o que imos facer é un faladoiro de ilustradores máis contemporáneos, ainda así separados polo tempo, que David Pintor e Bea Gregores, que os separan uns 20 anos, e van facer unha ruta polos libros ilustrados, os libros ilustrados que lles marcaron de alguma maneira, como conciben eles, pois, o que é o libro ilustrado, nada, que vai estar bastante completa esta mañá. Nada máis, dicimos que vai estar grabada esta charla, o digo por se alguén despois quere recuperar toda esta información, pues vai estar disponible nas nosas canles. Nada, moitísimas gracias por vir, moitas gracias Rosario por prestarte. Nada, sen máis dilación, pois que vai moi ben. Dalle o botón, pecha, vale, gracias. Bueno, pois moitísimas grazas, un aplauso para a presidenta e para a asociación por organizar esta xornada. E damos comezo. Bueno, bons días a todas, benvidas as que estades aquí presentes e tamén os que nos están seguindo desde as súas casas ou desde onde sexa a través do streaming. Benvidas, como decía, a esta xornada na que por iniciativa da Consellería de Cultura e Educación na Universidade e coa colaboración da Asociación Galega de Profesionales de Ilustración celebramos como cada 30 de xaneiro o Día da Ilustración. Bueno, xa sabedes que esta escolla da data non está feita así ao chou, que está feita a mantenta porque hoxe é o nacemento, ou é a data de nacemento de Castelao, un gran intelectual, ilustrador, político da nosa terra, que hoxe cumpliría 137 anos. Alá onde este, parabéns, querido Castelao. Ademais de reivindicar e lembrar neste día de xeito xeral o papel das ilustradoras nas industrias creativas, cada ano, como sabedes, homenaxéase a unha ilustradora histórica galega igual de boa e igual de xenerosa que o noso Castelao. Este ano homenaxeamos a María Antonia Dans. No 22, no ano pasado, celebrouse o centenario do seu nacemento, máis os actos para difundir e estudar baixo outro foco a figura e a carreira artística de María Antonia, pois continúan neste 23 adicándolle este Día da Ilustración. Bueno, por certo, todos os que nos estades seguindo, podedes achegarvos á páxina web da asociación, da AGPI, para gozar do traballo da visión de 4 ilustradoras galegas sobre a figura de María Antonia Dans. Son unha preciosidade as ilustracións, feitas por Aida Alonso, Xoán Malmar e Jano. Tamén podedes informarvos de todas as actividades que organizan nas bibliotecas públicas de todo o país. Hoxe a xornada desenvolvémola en chave feminista, quer pola homenaxeada deste ano e a persoa que vai facer a súa laudatio, Rosario, quer polas protagonistas da charla que ven de seguido, despois disto, David Pintor e Bea Gregores, cuxa obra Compromiso é claramente feminista. E, bueno, chegou xa o momento de coñecer en profundidade a María Antonia Dans, facelo dende outra perspectiva, dende a perspectiva da ilustración, que se cadra un poquinho menos coñecida, e facémolo, como dicíamos, da man de Rosario Sarmiento. Rosario, eu creo que estes aquí xa coñecedes, non? Se seguides o mundo da arte, ten unha ampla traxectoria profesional, licenciada en Xeografía e Historia, como dicíamos, unha ampla traxectoria profesional na programación e xestión de proxectos culturais, conta con máis de 30 anos de experiencia profesional, dirixiu a colección de arte Caixa Galicia, foi subdirectora da Fundación Caixa Galicia, colaborou con institucións como a Academia Galega de Belas Artes, o Auditorio de Galicia, o Concello da Coruña, Xunta, o Museo Casa Natal Picasso, o Chillida Lecu, a Casa do Lector de Madrid, o Museo e a Bienal de Pontevedra, etc., etc. No 2018 dirixiu o documental Arte máis Muller máis Galiza, Premio Luisa Villalta de Cultura e Igualdade da Deputación da Coruña. E Rosario publicou un número da colección Grandes Artistas de Galicia que publica a Deputación da Coruña dedicado a Dans. Ademais, o Consello da Cultura Galega
Brindoulle tamén en novembro a xornada Revisando a nosa arte, na que participaron a propia Rosario, a historiadora da arte Carmen Pena e o xornalista e sobrinho neto da artista Lois Alcaide Dans, entre outros. Hoxe Lois non pode estar, pero temos representación da familia aquí, que estamos moi orgullosos de que este aquí María, que é a sobrinha de María Antonia, xente que a coñecía, moi achegada, de verdade que sí, que estamos moi agradecidos, é unha honra para nós que esteades aquí. Un aplauso, por favor. Grazas por vir, de verdade, María. E bueno, e xa con Rosario. Eu antes de que empece xa a meterte en profundidade, quería che preguntar, Rosario, porque eu falando con Lois, co teu fillo, María, dicíalle, coméntame algo de María Antonia, non? Que non saia nos libros ou que, bueno, non sei, non? Porque o que está nos libros xo sabemos. Entón, el dicíame, mira, Neves, eu penso que a trayectoria, o que foi María Antonia Dans, non sería así, non se tería dado se non fose polo ecosistema familiar no que naceu María Antonia Dans, non? Unha familia que empurrou, que animou a toda, bueno, as súas fillas e seus fillos a que fosen o que realmente quixeran ser, non? Que non houbo ningún tipo de impedimento neso, non? Si, Rosario, podes falar dese... Sí, bueno, a verdad que, bueno, bons días a todos e todas. Por suposto, primeiro de todo, agradecervos esta invitación, venir aquí a falar de María Antonia Dans neste Día da Ilustración, que además, bueno, realmente un pouco tamén é seguir un capítulo, porque no ano 2021 adicóuselle a súa profesora, a Lolita Díaz Valiño, que vai a ser tan importante, bueno, como logo veremos un pouco na trayectoria e na formación de María Antonia. Eu estou de acordo contigo, pasa que, bueno, eu tampouco descoñezo, e además falar aquí delante de Kiko, delante de María Jesús, incluso de Pilar del Valle, que foi unha gran amiga, unha íntima amiga dela, de María Antonia en Curtis, casi dame un pouco de apuro, non? Pero penso que evidentemente tamén nos acompaña Javier Cortizo, el alcalde de Curtis, o sea que temos aquí Caínzos, disculpe, que temos aquí a plana maior do pobo de María Antonia, ese lugar tan importante na vida de María Antonia. Entón, dame un pouco de apuro, pero sí que é certo que penso que digamos que esa personalidade tan forte, tan decidida como foi María Antonia, porque iso vese prácticamente en todo, na súa obra, na súa trayectoria, na fortaleza que ela, sempre as decisións que ela tomou, nun momento ademais que iso a mí gústame, digamos, facer fincapé nelo, nun momento realmente moi difícil. Por eso eu falo de unha muller comprometida como muller, marcha a Madrid con o seu marido, con Celso Collazo, bueno, como ahora veremos un pouco na charla que farei, como unha visión tamén, digamos, biográfica de María Antonia, para entender tamén esa parte como ilustradora, que é importante, evidentemente, pero que, bueno, non é a parte, evidentemente, definitoria, porque ela fundamentalmente foi unha pintora. Pero, bueno, creo que eso, é dicir, ela sepárase do seu marido moi cedo, non divorciase, pero estamos falando do ano 59, algo absolutamente imposible, en este país, no momento do pleno franquismo, pero ela comete a súa vida soa como unha filla. Entón, hai que ter moita fortaleza en un ambiente nese momento que bueno, unha certa hostilidade, ela marcha a Madrid, está fora da súa mente familiar, persoal, como é tal, e sae adelante, non só sae adelante, sino que é unha artista coñecida e recoñecida. Entón, bueno, penso que eso evidentemente ten que ter detrás algo, non é baladí, non? Bueno, pois agora, despois desta pequena introdución, pois Rosario, por favor, guíanos polo camiño de María Antonia Dans. Vou intentar facer unha guía, moitos de os que están aquí pois a coñecedes un pouco, porque de alguna maneira un resumo desa publicación. O ano 2022, como decía Neves, foi ese 100 aniversario do nacimento de María Antonia. A Diputación da Coruña publicou ese libro de María Antonia Dans, que é importante sobre todo porque é o primeiro libro dedicado a unha muller artista dentro desa colección importante que foi de grandes pintores. Fixemos tamén esta actividade no Consello da Cultura Galega, na que, Javier, o alcalde, pudo tamén participar con nós. E evidentemente creo que este 2023 a dedicarlle este día da ilustración
a María Antonia, pois é un recoñecemento e sobre todo desa importancia que creo que sigue tendo el que nos metamos de cheo, os historiadoras e historiadoras, a xente que traballamos nestes ámbitos, nas figuras destas artistas mulleres, porque creo que aínda queda moito, sino por descubrir, que tamén, sí, pero quizá por estudiar, incluso por estudiar quizá desde outras perspectivas, con outras miradas. O sea que moitas gracias por adicarlle a María Antonia este día. Seguro que ela estaría absolutamente encantada de que a recordáramos, e que a recordáramos tamén con este cariño e con esta fortaleza. Bueno, pois un pouco como vos decía, María Antonia Dans foi evidentemente unha artista, unha muller que tuvo éxito e recoñecemento, pero sobre todo foi unha muller, como comentaba, penso que moi comprometida coa súa propia condición femenina. Foi evidentemente unha muller adiantada ao momento histórico que lle tocou vivir, e tamén moi consciente de toda a dificultade que supoñía vivir nese momento, ser un artista e asumir evidentemente ese reto de independencia e a certa modernidade nesos momentos, nesos años. A pesar disto, afortunadamente podemos dicir que María Antonia non é unha artista esquecida, ni foi como outras artistas da súa mesma xeración, sin ir máis longe, pois, por exemplo, o caso de Lolita Díaz Baliño, a súa gran mestra, con la que ela tiña ademais un enorme cariño, sempre mantiña un recordo moi afectuoso de Lolita, que evidentemente podemos decir que case foi como unha expulsada da historia, expulsada entre comillas, que de alguna maneira hubo un pouco que recuperar, Pero evidentemente ela foi unha muller, unha artista que triunfou na súa profesión, pero a forza de despregar durante toda a súa vida evidentemente unha enerxía e unha fortaleza moito maior que se fose un home. Si vemos un pouco das moitísimas, a verdad que María Antonia, a mellor bibliografía que se pode estudar dela son as súas propias declaracións, a cantidade de entrevistas, de charlas que hai sobre ela en moitísimos medios de comunicación, periódicos, revistas, nas que ela fala con unha absoluta, digamos, liberdade do que ela sentía, do que ela pensaba e como se sentía, non solamente desde o punto de vista artístico e plástico, sino como persoa, decía. En mis cuadros se nota perfectamente Galicia. Las figuras que pinto son enormemente expresivas. Las mujeres tienen ese sello abrumado de la campesina gallega, de la campesina del subdesarrollo gallego, el cual no tiene nada que ver con otros subdesarrollos, tiene su sello particular. Bien, desde luego esto es absolutamente definitorio. Si no fuera mujer, mis cuadros se pagarían el doble, sobre todo porque esto es una frase que ela di en unha entrevista na revista Sábado Gráfico no ano 1961. É dicir, creo que é importante decir as datas de cando ela di eso. Ou, por exemplo, isto que en esta entrevista, que é tamén a periodista Amibilia do ano 1970, di: he luchado como mujer con armas de mujer. Me doy cuenta del desamparo de nuestra condición. Tienes que ser madre, esposa, criada. Entonces se desconfía de la perdurabilidad de su trabajo. Contra eso he luchado. Y evidentemente decía esto, pero tamén ponía de alguna maneira o dedo, digamos, na chaga ao falar desa desconfianza, o que di aquí, na perdurabilidade no trabajo. É dicir, esa desconfianza que hai cando o sello que hai detrás está feito por unha muller, E ela decía que, claro, esa desconfianza que hai en esa valoración do traballo das mulleres artistas, evidentemente, isto podemos falar de que é unha das eternas cuestións que levou a que, históricamente, a produción das mulleres artistas de unha maneira fora infravalorada, cando non directamente, digamos, esquecida de historia, Eso é unha cosa que estamos vendo e que era, ahora, pouco a pouco estáse intentando recuperar desde os museos, desde a propia historiografía, pero que aínda nos queda moito por ver, María Antonia foi, evidentemente, unha traballadora absolutamente infatigable, o comentábamos fai un momento con Pilar, a súa amiga Pilar, que tantas horas pasou con ela, Foi unha artista moi prolífica en canto a cantidade de obras
que realizou, pero sobre todo os distintos medios que ela tamén utilizou. Evidentemente, ela foi fundamentalmente unha pintora, pero unha pintora, unha dibujante extraordinaria, como veremos, pero tamén fixo grabado, fixo obra gráfica, fixo deseño textil para teas, por suposto, ilustración, obra mural, é dicir, foi unha muller moi traballadora, pero tamén moi poliédrica e que, digamos, non tiña medo a enfrentarse a esos novos medios, a esas novas maneiras de traballar. Ben, desde os inicios e durante o desenvolvemento da súa carreira profesional foi unha muller que foi realmente respetada pola crítica, obtivo premios, obtivo mencións, obtivo becas importantes bolsas, expuso tamén en espacios, en galerías de prestixio, pero penso que para ela, e isto decía tamén ela, bueno, aquí temos algunhas fotos de María Antonia na súa casa de Curtis, nesa casa que ela tanto quería, aquí coa súa filla Rosalía ainda era moi nova, esa fermosa muller que despois foi artista dos gozos e das sombras, todos recordamos. Pero para María Antonia, a parte, digamos, moi importante, que tiña un enorme valor, era que fora ser recoñecida polo público, é dicir, que a súa obra, máis aló de estar, evidentemente, en coleccións, en museos, en coleccións importantes e institucións, constituíra e constituiu o patrimonio de moitísimos coleccionistas privados, bueno, que evidentemente conviven moi a diario con esos cadros, con esos dibuxos. Ela, por exemplo, dicía a unha pregunta que lle fan tamén no ano 62, e lle di: para quen pinta? Pinto para la gente, para quien quiere comprar cuadros. Es un esfuerzo que debe estar dirigido y compensado por las ventas. La pintura tiene una función educativa, mejora espiritualmente a la gente, Bien. Y María Antonia, evidentemente, es una pintura en la que vemos que sempre vive su mundo, vive o seu mundo. Un mundo tras o que sempre está Galicia. Ela decía: pinto sempre un tema moi monótono, que es precisamente Galicia. Pinta a cor, pinta a idiosincrasia da súa paisaxe, pero sobre todo María Antonia pinta a muller. Pinta a muller campesina. Pinta esas mulleres que están vendendo os seus produtos, que están nas labores do campo, que venden esas teas, esos pequenos comercios rurais, que están aí vendendo os frutos do seu traballo, pensativas, ensimismadas. Isto vai ser unha característica dela, esa pequena tenda no campo, as novas labores do campo, pasando o ferro, e tamén que son nais, que están aí ben. Evidentemente, esa protagonista se repite casi constantemente, esa muller traballadora, esas mulleres do rural, esas, como ela chamaba, campesinas del su desarrollo gallego, deformadas por el trabajo, mulleres, como vimos, solitarias, que venden esas mercancías en pequeños comercios, nas feiras, nas rosquilleiras, costureiras, mujeres que ela decía: me resultan tan conmovedoras, tan humildes, tan dignas, con esos pañuelos, como esta, atados en coquetería, con esas chaquetas oscuras y, sobre todo, con esa inalterable actitud. Son mulleres do rural que están unidas, evidentemente, a la memoria desas primeras imaxes que ella mantiña, que esas primeras imaxes infantiles en Oza dos Ríos, en esa Galicia, evidentemente, que ela viviu históricamente, onde o traballo da muller cumpriu, realmente tiña un papel importantísimo, era un papel prioritario, en unha estructura económica que estaba marcada polo minifundio e as pequenas propiedades agrícolas, e un traballo, evidentemente, ese traballo femenino que era fundamental para a economía e para a supervivencia familiar, E a muller, evidentemente, non solamente se ocupaba das tarefas domésticas, do cuidado dos fillos, sino que se implicaba neste traballo agrícola, en comercializarlo, asumía a xestión deso, porque evidentemente os homes non estaban, os homes estaban na emigración, primeiro foron a América, despois foron a Europa, e moitos deles estaban tamén no mar, entón a muller era muller soa, muller
cos fillos, e a muller era a que tiña que, digamos, que sacar toda esa economía adiante, non? Por eso esas mulleres son as protagonistas fundamentais de seus cadros, da visión que tiña realmente matriarcal María Antonia da vida e do mundo que rodeaba, non? E ese evidentemente foi o que a marcou, e porque ela decía, es lo que más he vivido, ¿no? Me crié en el campo y es la visión que tengo incorporada a mi retina. Bien. Oza dos Ríos, ese concello que, bueno, ahora xa da provincia da Coruña, que se convertiu tras su fusión no ano 2013 en Oza Cesuras, é onde María Antonia vai vir o mundo o día 14 de abril de 1922, en ese, esa familia tan numerosa e tan importante, os Dans Boado, de 8 fillos, 6 mozas e 2 mozos, e cando María Antonia cumpre 8 anos, en 1930 a familia Dans Boado vai a trasladarse a Curtis, ¿no? Onde van a vivir hasta o ano 1939, onde xa se van a trasladar definitivamente a Coruña, ¿no? En esa casa de Curtis, está a fotografía da casa de Curtis, onde ela vai a pasar os seus primeiros anos de vida, vai a ser fundamental na súa vida e nese cordón umbilical que sempre vai a ter unida a Galicia, ¿no? Porque ela vai a volver todos os veráns a esta casa, é unha casa moi fermosa, na que, bueno, pues está agora restaurándose e convertíndose nese museo para a memoria de María Antonia, para o disfrute, digamos, de todos desta artista e da súa obra e desa vinculación con ese territorio, ¿no? Ela decía, yo me refugio en Curtis. Creo que allí encuentro lo auténtico, la tierra, los pinares, los campos y esos tipos humanos que encarnan toda una raza. Mis cuadros terminan siempre con las imágenes más entrañables que yo guardo de mi primera juventud, con cosas de la infancia, el suelo que he pisado, las casas que he visto, las tiendas que han pasado por mis ojos alguna vez, mujeres pobres que venden el producto de la tierra miserable. Algunos dicen que mi pintura es una queja. Todo tiene un aliento de humanismo que no se le puede arrebatar, ¿no? Bien. Es importante porque desde esta casa, desde este epicentro, ¿no? En esos veranos largos que la viña de Madrid, ela recorría camiños, recorría un pouco todos os bosques, todos esos espacios que rodeaban Curtis, que rodeaban esa casa, os campos, esos prados de verdor intenso que despois veremos reflexados nos seus grados, abastecida con unos cadernos que van a ser fundamentales, donde ela vai a dibuixar e dibuixaba un pouco o esqueleto das súas obras. Bueno, estos son unas acuarelas desa casa, a habitación de Carmen, que era a muller que estaba con elas, con Rosalía, que a súa filla, esos veranos que cuidaba a casa, esas acuarelas. Estos eran os cadernos que se pertrechaba a María Antonia, ¿no? Donde ela, digamos, facía todos esos apuntes que iban a ser fundamentales, porque despois, a partir de aí, ela traballaba as súas obras, os seus cadros. Decía, en mi pueblo encuentro la tranquilidad y el sosiego para pintar, puedo ver las cosas con más detenimiento, recorro los caminos, hago apuntes rápidos que procuro realizar lo antes posible, paso el invierno aprovechando todos los apuntes que, lo mismo que una hormiga, acumulo durante el verano, ¿no? Luego decía, todos los cuadros nacen de un apunte real, de un dibujo que hago sobre un tema particular. Cuando comienzo a pintar, empieza a trabajar la imaginación, el milagro de que ese apunte se convierta en un trozo de realidad, que posiblemente no exista, sino que lo llevaba yo dentro. Es decir, esto va a ser importante y evidentemente aquí es fundamental también todo el magisterio de Lolita, todo el magisterio de Lolita. Bien, todo ese mundo rural, cheo de vivencias felices, aquí alguno cambiará, temos a Lolita, pero ainda vai chegar un chisquiño, cambiará cando María Antonia vai se trasladar a Coruña, ¿no? Coa súa familia. Esa foi unha etapa que ela sempre recordou con unha certa amargura. Ela mandaron os pais a un colexio de monxas, ela viña de xogar, de vivir nun ambiente moito máis feliz, que era ese mundo rural, e chega unha disciplina desas monxas dos anos 39-40 que realmente foi un tempo moi amargo, ¿no? E empeza de alguna maneira un pouco a recibir esas ensinanzas de que as mulleres en esos anos tiñan, moitas delas, no caso, por exemplo, das mulleres da familia Dans, esa enseñanza un pouco que trataba corte e confección,
labores domésticas, francés, mecanografía, etcétera, que de alguna maneira trataban tamén un lixero barniz que trataba un pouco de paliar esas desigualdades, non? Sabemos que no franquismo as mulleres tiñan o espazo privado, que era o espazo onde elas reinaban, e os homes era ese espazo público, e digamos que esa era casi o destino natural que había, non? E realmente María Antonia intentou sempre loitar contra ese destino natural, digamos, ao que estaba abocada a vivir, non? Ben, na Coruña, ela vai intentar gañarse a vida, ela ten claro que ten que ser independente, tiña moi claro que quería ser independente e que esa era a única maneira de poder vivir como ela quería, como gustaballe vivir, e vai precisamente a traballar primeiro como dibuixante publicitaria, é o seu primeiro traballo, non? Pero xa dando mostras nesos anos de ter un enorme carácter, unha enorme fortaleza, heredada desos xenes da familia Dans, vai asistir a clases de pintura. Para a súa familia iso casi é unha absoluta frivolidade, porque o seu pai quería que ela incorporarse ao negocio familiar de madeiras, non? A súa nai prefería que ela presentara unha mercería, parecíalle que era un negocio, un traballo moito máis asestado a súa condición de muller. Ela non, ela decide ir a clases de pintura e anótase o estudo que nese momento tiña maior relevancia, maior importancia na Coruña, que era o estudo de Lolita Díaz Valiño, non? Desta muller que nesos anos era unha referencia na cidade herculina e que María Antonia, xa anos despois, a recordaba dicendo que era unha mujer, Lolita, con tanta calidad humana como pedagógica e con un talento para el dibujo que hoy, a muchos años de distancia, sigue pareciéndome extraordinario e excepcional. Digo isto porque é importante, porque a mí pareceume un pouco, despois de investigar tamén a Lolita, xa fai 3 anos, e facer aquela mostra para a Fundación Luis Xoán e ver un pouco a importancia e o papel a relevancia que tiña Lolita como unha extraordinaria artista e ilustradora. O que pasa que ela, a diferencia de María Antonia, quedou en Galicia, non pudo desenrolar o seu talento fora, pero que de alguna maneira ninguneaban algún historiador que estudiou a María Antonia o papel importante que tuvo Lolita. Eu creo que foi fundamental, porque Lolita lle ensinou, veremos agora, non solamente a dibuixar, que vai a ser fundamental para María Antonia, que o dirá, o repetirá esta saciedade, a importancia do dibuixo, e o dibuixo como armazón e o dibuixo tamén para estruturar a cor no traballo, na pintura, que despois o levará tamén a ilustración. E ese papel vai ser absolutamente importante e trascendental, o sea que non se pode tampouco ninguneala porque fora tamén unha muller ilustradora quizá pouco coñecida, o sea que desde aquí tamén un reconocimento para ela. A propia Lolita xa tamén, un ano antes de falecer, no ano 1962, tamén unha entrevista lle preguntaban un pouco polo valor que tiña para ela o feito de dedicarse, sobre todo fundamentalmente, ao ensino, que ela era unha extraordinaria artista. E lle decían, para usted que supuso el enseñar a pintar? Lle preguntaban a Lolita. Me permitió la satisfacción de ver que podían llegar a ser más de lo que yo fui todos aquellos a los que enseñé, alcanzar un plano moi superior al mío, é dicir, realmente a súa humildade desta muller. E lle preguntaban, algunos triunfantes, María Antonia Dans y Gloria de Llano, son las que más destacaron, realmente debían ser unas extraordinarias artistas, y vemos que por esas clases pasaron nada menos que tamén, por exemplo, Isabel Díaz Pardo, Mimina, a súa muller, ou a propia María Elena Fernández Gago. Ben, os 5 anos nos que estuvo María Antonia pintando e traballando con Lolita serán evidentemente dun gran valor. Non solamente lle infundiron a María Antonia a seguridade na elección desa profesión, que evidentemente vai a marcala durante toda a súa vida, sino que vai a aprender a dibuixar, a traballar a acuarela, seguindo un pouco as instruccións de súa profesora de Lolita, estruturar a obra, darlle o debuxo, o seu valor como soporte, foi evidentemente unha das preocupacións absolutamente fundamentais ao longo da trayectoria de María Antonia. Ela decía, nadie sabe hasta que punto me preocupa el dibujo. Para mí pintar es dibujar con colores y para llegar al fondo del asunto hay que exponer en el lienzo es preciso conocer
¿dónde está la línea de las cosas, no? Ferramentas, evidentemente, que o magisterio, aquí está alguno dos dibuxos, dos múltiples dibuxos de María Antonia, isto é dun álbum tamén que era moi nova, de importancia. Ela sempre traballou, vimos en esos bosquesos, en esos apuntes que facía, pero para ela era absolutamente fundamental, no? Bien. En 1950, xa con a súa compañeira, con Gloria de Llano, coa súa amiga e coa súa compañeira nas clases de Lolita, vai a realizar a súa primeira exposición na Sala da Asociación de Artistas na Coruña, nese momento un espacio que era importante, que era casi a única sala de referencia que había nos anos 50, no? E vai a traballar, en esos cadros vai a traballa e o que expón son acuarelas, no? Sobre todo son flores e paisaxes. Bueno, estes son algunos dos retratos, estas son as acuarelas que ela fai nos seus primeiros anos, no? E esas acuarelas teñen moito éxito, no? E fanlle ya facerse como unos pequeños aforros que lle permite facer unha primeira viaxe a Madrid. Nese momento, xa a Madrid, ela xa empieza a barruntar, a pensar que é un pouco o centro hacia onde ten que dirixir os seus pasos, no? Bien, bueno, como outras artistas tamén de súa mesma xeración, que, bueno, amigas como por exemplo foi Victoria de la Fuente, con a que mantuvo unha enorme relación toda a súa vida en Madrid, ou por exemplo a propia Elena Colmeiro, estamos falando destas mulleres que traballaron nos anos do franquismo, teñen claro que teñen, decir, que traballar en Galicia sendo muller artista, Galicia o fora, digamos, de lo que non era a centralidade en esos momentos de Madrid, tamén, de certa maneira, Barcelona, era realmente imposible, no? De feito, ela decía, María Antonia, con moita gracia e sorna, no? Nunha entrevista no ano 57, decía: la pintora que non mira de Galicia está condenada a terminar pintando las tablas con números para el marcador simultáneo de fútbol. O sea, tiña realmente absolutamente claro. Bien, cando regresa de Madrid, dese primeiro viaxe, aluga un pequeniño estudo na Coruña con unha amiga tamén pintora, se chamaba Carmela Díaz, no? E evidentemente vemos que as lecciones de Lolita pues siguen totalmente presentes. Fan este autorretrato precioso, esta sanguina do ano 1955, ten bastantes autorretratos dela, ou este retrato de Nieves del Valle, que é dos años 50, no? Donde, bueno, pois evidentemente se ve xa o dominio que ten da acuarela, ben, pero sobre todo o que vai ser moi importante estas primeiras acuarelas, que a paisaxe que ela sae a pintar o aire libre, no? Neso que tamén é unha lección absolutamente de Lolita. Lolita era unha extraordinaria acuarelista, hai un cadro dela, e puse unha pequena comparativa para ver que realmente estaban casi Gloria como María Antonia, como a súa mestra, unha acuarela de Lolita tamén dos anos 50, realmente pintaban prácticamente igual, es decir, casi cos mismos cores, no? Pero ese tratamiento, no, que aprende de Lolita, dos matices dos verdes, dos ocres, por exemplo, en esa playa de Santa Cristina, que é unha das primeiras acuarelas tamén desos anos de María Antonia, no? Pues evidentemente aparece matizado por esa absoluta soltura técnica, no? Ten ese dominio que ten da acuarela, no? E que, bueno, que vemos que Gloria de Llano é prácticamente o mesmo, non? É dicir, son os mesmos cores, esa mesma suavidade nos termos, é dicir, traballar a acuarela é realmente moi complexo, moi difícil, porque hai que ter unha precisión enorme, e sobre todo pensamos que estas mulleres pues, que iban a traballar, se sentaban na praia, ou se sentaban cerca desas barcas, bueno, Lolita pintando esa corredoira, e o facían ali, non? Bien, entón, ese mismo ano, estamos falando do ano 1951, fan esa exposición na Coruña, despois a farán en Santiago de Compostela, pero tamén en Vigo, no? Fan, digamos, con Gloria, expoñen na sala Fotoclub de Vigo. Bien, aí tamén vai incorporar alguna figura humana,
Pero en Vigo tamén é unha cidade en la que elas, bueno, estaban un pouco xa fora da súa cidade da Coruña, e con Gloria, bueno, pues, de alguna maneira empezan a coñecer tamén certas tertulias, teñen un pouco en esos momentos que están aquí ca súa exposición unha certa liberdade, e aí é onde María Antonia vai a coñecer o que despois será o seu marido, Celso Collazo, no? Que coñece un periodista que morreu non fai moito tempo, no? Eles cásanse no ano 1952 e xuntos xa, digamos que fan realidade esa aventura, un pouco de unha maneira, ese soño común de marchar a Madrid. Decía María Antonia, marchamos en un mes de marzo ventoso y frío en un coche cama de los de antes, inglés y confortable. Mi marido y yo traíamos muchos proyectos, cada cual por su cuenta, pero dispuestos a realizarlos en colaboración y amor. Empezó así una vida modesta y maravillosa. Bien, Madrid para María Antonia era el sueño acariciado durante años de vida provinciana y monótona. Una ciudad de tertulias, de trasnoches, de concursos, de poetas y calles sin riesgos, en la que empecé mi brega y entusiasta por salir adelante y tener eso que se llama un nombre. Evidentemente sabemos que o conseguiu con moito esforzo, con moita fortaleza, pero conseguiu, ¿no? E evidentemente será a cidade na que ela vai a vivir desde a súa boda con Celso Collazo desde o ano 1952, pero con esas estancias sempre en Galicia, ¿no? Que serán absolutamente fundamentais. Bien, evidentemente ela ali vai a ampliar toda esa formación que xa leva importante en cuanto ao dibuixo, en cuanto a estructuración dos cadros, o uso da acuarela, que aprende con Lolita, vai ir a clases tamén na Escola de San Fernando, ir ao Círculo de Bellas Artes que era un sitio pues, de moito prestixio e moita importancia en Madrid para a aprendizaje dos artistas neses anos. Vai asistir aos falodairos do Café Gijón, que era un centro neurálxico importantísimo por donde pasaba artistas, pintores, literatos, e que para María Antonia serán fundamentais, e que vai, digamos, a vivir con todos esos, en todo ese ambiente, todas esas necesidades de unha muller xoven que quería comerse o mundo, ¿no? Bien, descubre un mundo novo, evidentemente, do que quere aprender, do que quere empaparse, e que en ese mundo que ela vai a descubrir, ese mundo tamén no que está o cerne da pintura, hai unha referencia importantísima que Benjamín Palencia, ¿no? Benjamín Palencia, que son dos cadros da colección que ten o Reina Sofía de Palencia, son dos paisaxes dos anos 50 diferentes son os que el facía que na Escola de Vallecas, pero aquí despois veremos, se mirades con calma, moito dos rasgos que logo van a aparecer sobre todo nas paisaxes de María Antonia, ¿no? Bien, de Benjamín Palencia, Palencia foi uno dos principales paisaxistas da posguerra. El fora antes da guerra artífice de lo que se chamou a Escuela de Vallecas junto con o escultor Alberto e con Maruja Mayo, ¿no? E despois da guerra el vai a centrar fundamentalmente ese interés, el vai ser fundamentalmente prácticamente o 100% paisaxista, ¿no? E a paisaxe, el sobre todo vai interesarlle o cromatismo, un certo ingenuismo que vemos tamén aí, no que apreciamos un pouco nesa maneira como máis sinxela de contar a paisaxe, e sobre todo tamén unha naturaleza humanizada. Eu creo que humanizada non tanto de que sea unha naturaleza que aparezca as persoas, que en algunos casos poucos tamén, sino que é unha naturaleza que podemos casi como coller das mans, que nos resulta como moi cercana, moi próxima. E penso que todos estes rasgos María Antonia de alguna maneira os toma de Palencia e os vai a levar tamén a súa pintura, ¿no? Bien, María Antonia evidentemente vai a conectar absolutamente con todo isto, acentúa tamén, como veremos despois, un pouco a intensidade do seu cromatismo, do color, con unhas certas diferencias FOB, ¿no? E tamén un certo ingenuismo, pero todo isto, digamos, como puntualizacións, non como elementos, penso que definitivamente poden definir un pouco a súa obra, ¿no? Ela vai a loitar por facerse ese espacio, tamén conecta, neste momento tamén con a Escola de Madrid, que tamén é un grupo de artistas que está empezando tamén a traballar neses momentos, pero creo importante que ela en estos momentos opta, estamos falando dos anos 50, de mediados dos anos 50,
opta por facer unha pintura figurativa. Non era doado, porque nese momento realmente o que é importante, o que, digamos, levan os artistas que teñen maior recoñecemento, que van a empezar a ser maior recoñecemento a partir, bueno, de ser levados por González Robles as Bienais de Sao Paulo, é a abstracción. Estamos falando no 57 do grupo El Paso, do grupo Dau al Set, no? Que é realmente o que está sendo máis moderno. Ela opta por facer figuración frente a ese territorio, tendo realmente moi claro que ela é unha pintora figurativa, no? Ben, comeza a traballar moi duro, e ao mesmo tempo que vai ir obtendo pequenos recoñecementos. Expoñe xa no Ateneo de Madrid, que é unha sala, bueno, pues que ten xa un certo prestixio, e vai recibir a súa primeira bolsa, que vai ser para ela importantísima, do Ministerio de Asuntos Exteriores en 1955. Ela contaba con moita gracia que para ela foi alucinante, porque cando foi a recoller esta bolsa que lle pagaron todo o diñeiro metálico, que eran 10.000 pesetas. Para ela pareceulle evidentemente aquilo que era a muller máis rica do mundo, no? Todo xunto, ademais, no? Ben, no persoal nace a súa filla Rosalía en 1956, e en 1959 ela xa se separa de Celso, do seu marido, de Celso Collazo. María Antonia non se volveu a casar, que non significa que non tivera moitísimos amores e amantes ao longo da súa vida, pero non se volveu a casar. Ben, a súa pintura xa estamos falando destos anos, está nunha etapa de formación, e que vai ir un pouco de alguna maneira xenerando xa o seu propio léxico, no? Evidentemente a figura a referencia e a importancia e a influencia de Palencia é clarísima, e un pouco xa a forza que lleva a ela a otorgar nestas casas de Curtis. Este é un cadro dos anos 60, pero que nos vale moi ben para ilustrar xa este valor que lle dá a ela a cor, a paisaxe, o papel, bueno, pues de alguna maneira orgánico que lle otorga, e como va a utilizar o óleo, por exemplo, aquí en Paisaje de Arzúa, esta é unha obra maravillosa que forma precisamente parte tamén da colección da Fundación. Esta estructuración, como vai, esos campos roturados, como dibuixo, como vai estructurando perfectamente, iso, e como vemos de alguna maneira esa influencia nesta parte de Palencia está aí presente, o valor importantísimo da cor, no? Ou, por exemplo, en este que ten un certo toque inxenuista, no? Este cementerio galego, pero vemos un pouco esa humanización da natureza neste espacio do cementerio, no? Casi é naif, pero casi é humano, casi nos dá ganas como de acunalo, no? E, evidentemente, a cor se converte no elemento principal para estruturar a composición e é un referente de identidade, no? Nesa romería que isto do ano 55, no? E xa neste momento, estamos falando xa a crítica deste momento, xa recoñece que o color é, digamos, un elemento importantísimo dela. Isto é unha crítica que lle fai, que aparece no ABC no ano 1959, firmada por Arbós Ballester. Dice: el color es, sobre todos los demás factores, el fuerte de su obra. Se refiere evidentemente a la pintura de María Antonia. Posee también un sentido muy actual de la edición plástica, ningún prejuicio académico y una gran ternura por las imágenes que lleva al lienzo o al papel. Xa hai outra crítica de Figueroa Ferretti, un crítico importante, en el periódico Arriba, también del año 59, di: los ojos protagonistas participan de la dicha de ver y engarzarse en la alegría de un colorido aplicado sin fórmula dogmática. Digo sin trabas, es decir, sin retirarse totalmente a la retaguardia de la digestión mental que en otros casos se nos obligan. Bien, nesos primeiros anos en Madrid tamén vai recibir encargas que van xa a demostrar de alguna maneira esa enorme capacidade poliédrica e esa capacidade de acometer ámbitos diferentes, digamos, de salir o que se chamamos ahora moitas veces salir da zona de confort, no? O un arquitecto, el arquitecto Luis Blanco Soler, vai encargarlle que realice un mural para el Hotel Wellington de Madrid, no? Ela, en principio, evidentemente, ten medo e reticente a enfrentarse a ese reto profesional, pero o fai e termina o mural. Estaba embarazada xusto antes, un pouco meses antes de que nacera a súa filla Rosalía, no?
Pero o que a ela enerva xa nese momento absolutamente, e con toda a razón, é a crítica do momento, o acento que pon de desconfianza, o que falábamos antes, non? Porque ese traballo está feito por unha muller. E decía ela, por qué? Por que esa coletilla era humillante? ¿Por qué no podían decir, pinta como una mujer de talento? No, el elogio máximo era, parece pintado por un hombre. Es decir, ela tiña moi claro, ¿no?, que bueno, pues que eso era casi como una especie de San Benito que lle tocaba. Bien, este mural está desaparecido. Sí que é certo que a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, en un traballo que fixeron sobre a Coruña das mulleres, aparece, pero pese así moi ao lonxano, unha fotografía publicada a súa vez nun xornal, que aparece unha fotografía deste espacio co mural, pero non hai ninguna sola referencia, ni no hotel, ni prácticamente ningún medio de comunicación. Pero bueno, imaginamos que seguro que sería un mural con que fora desas primeiras obras. Logo fará murais máis adiante en Galicia, en Bayona e na iglesia de Meirás, pero seguro que sería un mural pues, realmente estupendo. Ben, en 1957 vai a recibir xa outro recoñecemento importante, que é o premio que lle otorgan no segundo certamen de pintura da Diputación Provincial de Córdoba por este cadro, por la Plaza de Santa Catalina, que forma además parte dos fondos da Diputación, non? Isto é unha escena cotiá, vemos ese valor tremendo da cor, non? No que otorga evidentemente ese peso absoluto a cor, non? E con ese cor vai de alguna maneira pues, compoñendo esa escena, non? É unha escena que vemos que está abigarrada, non ten perspectiva ninguna, non? É dicir, non lle interesa, lo que lle interesa é dar toda esa forza, toda esa fortaleza, é dicir, dar toda esa vida realmente que ela está poñendo en ese cor que ela siente de unha maneira persoal, non? Vai poñendo todos os seus sentimentos, non? Empeza a ser realmente patente o valor secundario que para ela ten o tema frente un pouco o protagonismo da cor, non? Sobre todo vemos tamén en estos cadros Composición e Feira, que son prácticamente desos mesmos anos. Estas son dos obras que están na colección do Museo Reina Sofía, e a valentía un pouco e esa decisión que ten con que vai aplicar para acentuar os volúmenes. Dice, non pode haber color, decía Fernández Braso, un crítico tamén moi importante nese momento, falando das súas pinturas tamén nos anos 70, anos despois, dice, non pode haber color se non hai compensación de volúmenes, de medidas, de planos, es decir, el color se asienta e se sostiene por un dibujo interior. Bien, ese mesmo ano vai a recibir unha bolsa de la Fundación Juan March, e iso vai a permitir facer unha viaxe que tamén para ela vai ser fundamental. Vai a poder ir a Italia, non? E en Italia ela vai, pues, está unos meses, vai a coñecer Pisa, Florencia, Roma, e ela vai a quedar absolutamente maravillada e cegada e impactada por a pintura, evidentemente, del Trecento e del Quattrocento italiano, e sobre todo por Mantegna, non? Vai ser uno dos seus artistas importantes. E ela volve a decir en ese momento que despois de ver toda aquella maravilla da pintura italiana do Renacimiento, vai a volver a comprender un pouco la importancia del dibujo, e ela decía que ademais foi un auténtico de sus maiores placeres estéticos foi precisamente a contemplación desa pintura, ¿no? E comprende la importancia del dibujo expresado con la sencillez para realmente conseguir esas composiciones, ¿no? De volúmenes y de espacios. Bien, xa entraríamos xa nos anos 60, na década dos 60 e dos 70, que vai ser pues, unos anos realmente moi importantes, porque vai ser un momento que María Antonia vai xa a definir un pouco que vai a ser o seu léxico, non? As súas siñais de identidade como iconográfica, non? Que evidentemente é a paisaxe, pero na paisaxe na que a muller pues, do mundo rural vai a ter cada vez maior importancia, vai ir acometendo cada vez un maior protagonismo, non? Son evidentemente esas campesiñas, esas vendedoras, esas costureiras, esas panadeiras que se van a repetir prácticamente hasta a saciedade, non? Que ellas van a concebirlas casi
como unas figuras moi estáticas. Hai aquí, eu creo que unha influencia tamén da estética do granítico, da influencia tamén da Maside, un artista a la que ela admiraba moitísimo. De feito, cando Maside falece, creo que no ano 58, lle escribe un artículo precioso creo que no Correo Galego, falando un pouco dese mestre, que para ela foi un gran mestre, tiña unha gran admiración, e tamén para a súa amiga Gloria de Llano, unha muller que despois non pudo desenrolar a súa trayectoria como artista. Para ambas as dous, e bueno, un artista fundamental, sabemos pola importancia que tivo no propio movimento renovador da arte en Galicia, ¿no? Bien, ela vai a pintar estos cadros, esta nena como neca, que dos anos 60 vemos esa rotundidade dos volúmenes, esa fortaleza, estas verduleiras, fixadevos en esa, sempre son figuras frontais, ¿no? De alguna maneira que teñen esa man, ¿no? Que apoya no rostro, que están un pouco como ensimismadas. Esta fruteira, este é un cadro preciosísimo, ¿no? Fermosísimo, ¿no? Pero sempre esas mulleres rodeadas de todas esas cosas que constitúen a súa vida, ¿no? Bueno, la fruteira la vimos, me parece, sí, la fruteira, ou sobre todo estas dos campesinas. A mí este é un cadro que de alguna maneira emocioname moitísimo. Foi un cadro que levei, que seleccionei para unha exposición que se fixo aquí en Santiago, Territorios de Intimidade, que era un pouco as mulleres que traballaran no franquismo, e había un ámbito que a mí interesaba moito, que era esa relación de nai e fillas, ¿no? E este é un cadro que para mí de alguna maneira ilustraba moi ben, ¿no? Esa nai con esa filla, esa maternidade, que evidentemente é unha pieza fundamental do mundo femenino, do mundo tamén do rural, pero son unhas figuras frontais, rotundas, pero de alguna maneira a mí sorprendíame e emocionaba moito esa mirada limpia, ¿no? De alguna maneira é triste tamén, casi anegada, desa muller que se pone ese manteo pola cabeza, ¿no? Ese manteo que tamén a cubre das inclemencias do tempo, do frío, da choiva, ¿no? No mundo rural, ¿no? Desa nai campesina. Y decía María Antonia: pinto mujeres porque siempre están ahí. Quizás llenan el campo de Galicia porque los hombres se han ido a trabajar a las fábricas de Alemania o a otros sitios, ¿no? Esos mesmos anos, este cadro, que es maravilloso, que foi a portada, bueno, na parte un detalle do libro que editou a Fundación, perdón, a Diputación da Coruña, es el encuentro. A mí son unos cuadros realmente fantásticos e interesantes desta etapa. Eu creo que tamén un pouco digamos, da referencia da trayectoria de María Antonia. Ela estrutura aquí un pouco a escena a partir de unas masas de cor que están perfectamente delimitadas e que dan de alguna maneira a solidez á obra, ¿no? A mulleres fixemos que ocupan o centro da composición, como víamos tamén nos outros, ¿no? E en esa aparente simplicidade, que non é tal, ¿no? Encarnan, penso que toda unha filosofía, unha maneira de entender a vida e o mundo, ¿no? Eu creo que de alguna maneira, e isto tamén ela o repetía, eu decía a propia María Antonia, un pouco casi como a dignidade, ¿no? Ante, bueno, un destino e unha vida que teñen moi claro que é a que é e que teñen que vivirla o mellor que podan e con a máxima dignidade e fortaleza, ¿no? Que teñen. É un mundo duro e difícil, ¿no? Bien, en estos anos vai a pintar tamén paisaxes que son moi sobrios, pues el Prado del Santo, montañas gallegas, cataratas, que, bueno, un cadro que de unha enorme simplicidade, que está estruturado a través desos empastes de cor. Tamén este paisaje de Castilla, moi bonito, este outro paisaxe moi interesante, absolutamente moi interesante, donde tamén aquí pese un pouco esa influencia de Palencia, tamén ese cadro dos paisajes de Curtis, ¿no? Esa estruturación moi xeométrica da paisaxe, ¿no? Aparentemente simplista, pero non tan simplista, é complexo dar toda esa fortaleza, esa naturaleza que queres casi abrazar, ¿no? E esa importancia da cor, desa estruturación da cor que nos va levando a toda esa beleza da paisaxe. E este paisaje de Bierzo tamén moi bonito, ¿no? Donde evidentemente a naturaleza parece construída a partir da cor, ¿no? Xogando evidentemente coa perspectiva, con a volumetría e un pouco con esa elementalidade formal que ni es naif ni es primitiva, pero bueno, que de alguna maneira pode ter algún punto, alguna referencia a isto, ¿no?
vai a pintar tamén en estes anos, pinta, bueno, algo diferente a esa Galicia que era sempre o tema dela. Vai a facer unha viaxe durante unos meses a illa de Lanzarote e vai a pintar pois unha naturaleza evidentemente absolutamente diferente de Galicia, porque a naturaleza ali pois é distinta, non son unos campos pois de verdor, pero tamén marcados por lo negro, por las terras volcánicas de Lanzarote, calcinadas, bueno, e ennegrecidas un pouco por la acción tamén del sol. Non hai moitos cadros que se podan ver nin publicaciones de toda esta etapa, porque penso que moitos deberon de quedar tamén na propia illa de Lanzarote e non se recuperaron, non? Bien, ahora aquí xa entraríamos un pouco nese ámbito, estamos falando dos anos 60, nos que ela xa vai a traballar pois no mundo da ilustración e en outras, digamos, en outros ámbitos que non hai puramente esa actividade como pintora fundamental, non? E evidentemente tamén pois é interesante ver la valentía con la que ela e a fortaleza vai a cometer todas esas técnicas, esos ámbitos diferentes, non? Pois como vos decía, vai a facer de grabado, vai a facer evidentemente dibuxos, aunque ela dibuxa moi ben, pero vuelve a dibuxar, ilustración, bosquesos para textís. Estos, por exemplo, que dos anos 1960 pois están na colección Gastón y Daniela, que en un museo está importante nese momento, entidade que se dedicaba aos textiles, a decoración, e teñen un pequeno museo no que están esos bosquesos, se chama Frutas e Vasijas, que son, bueno, realmente interesantes e sobre todo sorprendentes, non? Estamos falando dos anos 60. Despois ela tamén vai facer ilustración para periódicos e revistas. Este é un dibuixo en gran formato, é unha páxina entera, unha páxina do periódico. Eu creo que isto é Pueblo de do Nadal. Tamén despois ela para moitos amigos seus facía nadaliñas na época de Navidades, que les mandaba aos seus amigos, bueno, aquí en Galicia e fora de Galicia. E despois xa vamos a meternos no que é no ámbito da literatura infantil e juvenil. Ela aquí realmente durante estes anos ten unha trayectoria realmente importante como ilustradora de libros infantiles, e que é certo que digamos que a súa maneira un pouco de concebir a cor, a importancia da cor, se adapta moi ben un pouco a ese mundo da ilustración infantil, pero ela vai a traballar para unha editorial moi importante e moi de referencia nesos anos, que foi, fundamentalmente vai a traballar para a editorial Doncel, que foi unha editorial que se funda no ano 1955 e para unha colección que se chamaba La Ballena Alegre. Los que ya somos mayores nos acordamos un pouco daqueles libros de La Ballena Alegre, que eran libros maravillosos, además con unos autores fantásticos, españoles e estranxeros, con unos libros realmente deliciosos. María Antonia vai a traballar realmente ilustrando moitos destos libros desta editorial que, como os decía, se caracterizou de alguna maneira por la renovación e la calidad dos libros que publicaba, e, teño aquí anotados algunos dos ilustradores que traballaron, que eran moi importantes nese momento: José Francisco Aguirre, María Antonia Dans, por supuesto, Celedonio Perellón, Lorenzo Goñi, por exemplo, un libro que se chamaba Luiso, que yo creo que era Máximo, Molina Sánchez, Montañés, é dicir, moitos ilustradores importantes que traballaron nestes anos. Bien, María Antonia, uno dos primeiros libros é este Ángel en España. Ángel en España é Ángel un neno que de alguna maneira é enviado por Dios a ayudar a los hombres. Entonces, se desarrolla toda unha serie de aventuras, ¿no? Claro que estas son dos ilustraciones interiores en cor, pero tamén fan esas capitulares e esa introducción aos capítulos, ¿no? De Ángel en España, fixados esa pintura absolutamente plana, por ese valor do color dunha fortaleza impresionante que veremos repetidos en outros. Son realmente preciosos estas ilustracións, forman parte de la parte interior do libro. Ese niños, son fermosísimos. Esta é a historia de Java, que é a historia dun gato. O protagonista é un gato de Elizabeth Mulder,
un libro que, bueno, ahora creo que volve a estar reeditado. Aquí xa é distinto, en dibuixo de liña, pero tamén con cor, pero realmente preciosísimos, ¿no? Que dibuxa, el gato aparece por algún lugar, está o gato, que é o protagonista da historia, a nena que está aí chorando, son realmente fermosísimos. Aí volve a aparecer o gato en esa nube. Este de Elizabeth Mulder é de o ano 1961. Este precioso La aventura de la serpiente emplumada de Pierre Gamarra, tamén unha aventura creo que é la aventura de Hernán Cortés en México. Entonces, bueno, pues é un niño que se imagina que viaxa a ese México. Tamén esa introducción dos capítulos, cas capitulares que la ilustra, casa cor, niño de alguna maneira viaxeiro, non? Fixadevos, a cor é tremenda, impactante, non? Ten realmente un punto ingenuista, naif, evidentemente adaptado a ese público infantil. La isla de las tortugas, de Amado Gracia. La isla de las tortugas es tamén de Doncel, isto está publicado no ano 1964. El gato de los ojos de color de oro, que isto es do ano 65, de Marta Osorio, tamén volve a traballar toda esa ilustración en blanco e negro, pero que volve a ser todo ese mundo infantil dos nenos, que creo que ela entendía perfectamente, que se adaptaba moi ben. Ángel en Colombia, que digamos é outra parte dese neno que chega enviado por Dios, ¿no? Que isto é do ano 67, está na editorial Doncel. Isto é de Ángel en Colombia, na Manigua. Aí está o neno, fixados que é casi como unha paisaxe desos que víamos, ¿no? Esa estructuración en colores planos sempre, moi sinxelos, con moita forza, para que sean entendidos ben. Isto é Pedro sin sombra, que do ano 67, isto está publicada por la editorial Susaeta. Bueno, realmente son moi interesantes. Isto é unha ilustración que ela fai para o diario ABC dun conto de Carmen Martín Gaite, muller con la que tivo, era tamén galega, nacida de Nourense, con la que mantuvo sempre unha languísima amizade. De feito, é das poucos retratos, María Antonia non fixo moitos retratos, e fixo a súa filla Rosalía, ten un retrato de Carmen Martín Gaite, ten un retrato de Rosa Montero, pero son das poucas retratos que ten as poucas mulleres, e con esta muller, con Carmen, tivo unha relación importante. Estos son unos contos de Carmen que se publican no diario ABC, que se llama La Tata, La Tata 1, La Tata 2, La Tata 4, La Tata 3, e que ilustran ese conto, ¿no? Son do ano 1958, este outro dibuixo, outra acuarela, e todos estos forman parte da colección do diario ABC, do Museo ABC, e, bueno, de alguna maneira foron recuperadas a partir dunha exposición que fixeron cos fondos de ilustración do diario ABC, que se pudo ver xusto antes da pandemia, no ano 2021. Estuvo no Museo de Pontevedra en unha exposición que se chamaba Dibuxantas, moi interesante, Dibujantas, e aí aparecieron estos dibuxos de María Antonia, que forman parte desa colección, que, bueno, ahora un pouco a facer o libro da Diputación aparecen colecciones novas nas que está a obra de María Antonia, que non se sabía, ¿no? que tiñen aí obra dela. Bien. A partir ademais deste mundo infantil, ela vai a facer tamén unhas ilustraciones, xa, digamos, penso que un pouco máis alimenticias, por decirlo de alguna manera, pero tamén absolutamente interesantes, para la editorial Iberes, de libros bueno, digamos, como un pouco libros de viaxes, con súa amiga Carmen de Ben, que era unha periodista con la que despois ela viaxou nos anos 80, pois este de O Parador Nacional de Conde de Gondomar. Isto está, hai unha primeira edición en 1968 e outra no 73. Bueno, ela un pouco fai recreación un pouco do que a historia
parador dese edificio, tamén a historia das carabelas de Bayona, que logo veremos un tema que vai a repetir no mural, no? Do parador de Bayona. Bueno, da gracia un pouco con todo tamén esa historia ingenuista, un pouco naif, no? De moita gracia e esos guerreiros, no? O Hostal de San Marcos, que isto tamén é da editorial Leverés, de San Marcos, isto é do ano 72, bueno, pues un pouco a referencia a construcción, o valor importante que ten tamén a propia catedral, bueno, en León, no? Pues esa muller que está aí nos labores do campo, bueno, hai, perdón, non vai a ser, bueno, Fastistol, con esa referencia ao gregoriano, os cantos da iglesia, tamén o valor do parador, no? Gastronómico, este do Hostal dos Reis Católicos, con evidentemente Santiago Peregrino, o Botafumeiro, a construción da propia catedral, no? De novo o Peregrino. Ben, despois tamén inclúe algunhas ilustracións novas, pero algunhas tamén das que estaban incluídas en esos libros, en este libro de Otero Pedrallo, Galicia na cultura do Occidente, e fai tamén a capa, bueno, a portada, perdón, de Galicia, Romería Interminable, de Jorge Víctor Sueiro e Amparo Nieto, ¿no? E seguramente, bueno, haberá tamén alguna ilustración máis e en periódicos, bueno, que evidentemente non pude recuperar, pero seguro que están aí presentes, con lo cual, pues volvemos un pouco a esa faceta que, como vimos, ela como ilustradora infantil, que non é doado, non é fácil enfrentarse tamén pues, a ese público e poner en consonancia e ilustrar todas estos relatos, ¿no? De meterse nun mundo diferente, e o que facía pues, con esa absoluta destreza e con esa frescura e yo creo que están moi ben feitos, ¿no? Moi ben realizados, es decir, que cumple moi ben esa función, ¿no? Bien. Nos anos 60, volvemos un pouco a este tema, vai a retomar un pouco esa función, ese traballo que fixo como muralista no Hotel Wellington en Madrid. Estos un mural que fai para a igrexa de Meirás, perto de Coruña, en Sada, es el altar mayor, la iglesia está dedicada a San Martín de Meirás, y bueno, pues un pouco representa con el registro iconográfico, ¿no? Digamos, más común, el cabalo el santo que ofrece a capa ao peregrino, e logo xa en Bayona, onde vimos que facía pues, esa ilustración para o libro de la editorial Leverés, e aquí pinta un pouco a chegada de la Pinta, ¿no? De la primeira carabela que chega de América, de Cristóbal Colón en 1493, e isto xa fai, pues vemos un pouco, nos recorda de alguna maneira algunas das ilustraciones do libro, ¿no? Bueno, un pouco con unha linguaxe casi ingenuista e naif, con esos colores moi planos, ¿no? Contando un pouco todo ese mundo. Bien, xa entraríamos xa nos anos 70, que os 60 si son moi importantes para crear, digamos, esas sinais de identidade. Xa nos 70 ela xa ten realmente o que é o seu estilo absolutamente propio, pero moi depurado e moi claro, ¿no? Vai a ser os anos 70 unha década tamén como a anterior, no que ela vai a expoñer moitísimo, vai ter unha enorme actividade expositiva, xa críticos en ese momento e moi importantes, moi de referencia pues en Madrid, como era Miguel Fernández Braso, ya falan un pouco desa madurez, ¿no? Del color e desa difícil distribución que hace con el dibujo, e vai a empezar a traballar e a facer súas primeiras exposiciones en unha galería moi importante nesos anos que vai a ser de referencia para onde fai este cartel. Ela tamén vai a ser cartelista da súa propia exposición en 1970 e na Galería Biosca. A Galería Biosca nesos momentos foi unha galería xa nos anos 50 en Madrid de gran referencia. En su momento unha de súas directoras foi Juana Mordó, despois se apuntou a súa propia galería, e María Antonia vai a empezar a facer xa a súa primeira exposición ali en Madrid, en Biosca, nos anos 70, exporá 70, 73, 78, 83, e no 87 que fará a súa última exposición xusto un ano antes do seu falecemento. A parte das exposicións que fará en Biosca, bueno, pues tamén fará noutras en Valencia, en Coruña, é dicir, en outros lugares, ¿no? Bien. Como vos decía un pouco, o seu léxico está xa
totalmente definido, as súas paisaxes, as súas escenas portuarias, as súas mulleres evidentemente pois tienen xa esas señais de identidade absolutamente persoais, non? A súa aparente ingenuismo, a súa mirada, digamos, naif, eu penso que solamente é unha forma realmente moi elaborada que ela tiña de ver realmente o que era a realidade, non? O que lle rodeaba. E sobre todo unha maneira que a ela lle daba liberdade para chegarse ao mundo que ella realmente lle interesaba. Ela mesma decía, no creo que sea naif. Las personas que están en mis cuadros son tales personas, vistos en un espacio y en un ambiente concretos. Mi pintura es una forma de ver lo que me rodea, de la forma más exacta posible. Aunque por otro lado no tiene nada de realista, creo que el mundo son estas visiones simplificadas que tengo a mi alrededor, porque para mí la pintura es una forma de adaptar nuestro mundo interior al espectáculo exterior. Por lo tanto, es ingenua, en tanto en cuanto, creo que esta es una frase muy interesante, es ingenua en tanto en cuanto está hecha con total sinceridad. Bien, un mundo evidentemente que ve a través da cor, do seu valor para expresar emociones, sus emociones, y que evidentemente, como vimos, es una herramienta para modelar volúmenes, ¿no? Me interesa el dibujo como sustento de color, lo vuelvo a repetir, no soy dibujante sino una pintora por excelencia, por eso el color para mí es para mí la estructura de las masas y el dibujo colabora con esa estructuración, ¿no? Vemos esos paisajes, esas madres, traballadoras no campo, esas vendedoras de telas, esas, digamos, verduleiras, panadeiras, y que son protagonistas de un mundo duro de subsistencia, ¿no? Hay un artículo muy interesante que publican en el Punto de las Artes en el año 1978, que voy a leerlos porque creo que de una manera es esa visión bastante inteligente xa desde Madrid, pero que de alguna manera definía moi bien o que era a pintura de María Antonia. Dice José del Mazo: donde la pintora se hace profunda y morbulla a la vez es en esas maternidades, en esos retratos psicológicos donde aparece la mujer gallega. Veréis como excepto en la boda, veremos despois, es un cuadro xa dos anos 80, no aparece nunca el hombre, vimos que non aparecían os hombres, ni en el paisaje profundiza como en esos retratos femeninos. Explosión de pena contenida, ese es el retrato de la mujer gallega. Ahí es donde está la grandeza de la pintora y su libertad, cuando retrata la ingenuidad, la saudade, la espera y la resignación, el silencio, la dureza que proporciona el trabajo de la tierra y el cuidado del ganado. Bien, vemos aquí en Madre e Hija, ese retrato que vimos antes, Mujer con quesos, todos estos son obras de los años 70, Mujer con manzanas, Mujer pensando, La rosquillera, es un cuadro precioso, fantástico. Veremos esa expresión das mulleres, ¿no? Esa expresión casi perdida, ¿no? La trapera. Aquí, evidentemente, en ninguna de estas mujeres no hay mistificación, ¿no? Lo que decíamos, esperan poco, ¿no? La verdad que el pintor un poco les da vida a partir de esa cor, ¿no? Con la que estructura, con la que las compone. Están, como vos decía, perdidas, están pensativas, ¿no? Están ensimismadas. Y, bueno, pues evidentemente María Antonia quería reflejar un poco ese mundo, esa historia que relegou, ¿no?, a estas mulleres durante séculos, ¿no? Y, pues como decía, no hay drama, ni hay rebeldía, porque hay pues, solamente el silencio de esa desigualdad. Bien, xa entraríamos, bueno, pues no que o final da vida de María Antonia, os anos 80, esos anos que xa van a coincidir en España pues co inicio da democracia, tamén o inicio un pouco de unha renovación das artes plásticas, é un momento que se empieza a crear novas infraestructuras museísticas, se crea o Reina Sofía, e para María Antonia esta nova década, bueno, ela sigue expoñendo, pero xa de unha maneira un pouco máis relaxada. En Galicia
se lle fará unha importante exposición no quiosco Alfonso da Coruña en 1984, e en Biosca fará o que será a súa última exposición en vida no ano 87, non? Ben, los paisaxes, as bodegóns, as campesiñas, un pouco todas estas mulleres ahora van a aparecer un pouco distintas, parecen realmente como un pouco máis frágiles, é como se ela de alguna maneira intuira casi como o final, é como se esa fortaleza, esa rotundidade con que ela as pintaba anteriormente se perdera e convirtieranse un pouco en unas mulleres máis etéreas, non? Ben, Doras de la Feria, despois tenemos aquí esta mujer durmiendo, este outro campo, esta rapaza cas flores, estas mulleres, esta pareja, aquí xa aparece o home, esta preciosísima rapaza vestida de novia, ¿no? Este día de boda, ¿no? Onde aparece ese home, pero é dicir, aquí a liña nos aparece como máis patente, ¿no? Ten un maior protagonismo, lle sirve de alguna maneira para remarcar xa os perfís, ¿no? Estruturar os obxetos, e é como vos decía, se todo fora como máis sinxelo, ¿no? Máis sin rotundidade, ¿no? Estas mulleres pois ahora bailan, cásanse, ¿no? Bailan emparelladas, pastorean, dormen, soñan, ¿no? Pero evidentemente a cor sigue tendo unha enorme importancia, ¿no? Sigue sendo un elemento absolutamente argumental. Bien, ela durante esos anos vai seguir pintando, pero vai a viaxar moito, vai a intentar coñecer o mundo que lle rodea, ¿no? Vai precisamente con Carmen de Ben, con súa amiga periodista, que era autora dos textos desos libros, desos libros para a editorial Everest, viaxa por distintos países, coñece culturas, vai a Francia, vai a Nova York, vai a Brasil, tamén desde Madrid vai a vir todos os veráns, esos viaxes a Curtis siguen sendo unha cita absolutamente inexcusable, e ven ca súa amiga María Victoria de la Fuente, ca súa amiga, a súa compañeira, hasta o final da súa vida. A propia María Victoria recordaba despois en un libro que fixo de memorias que non se chegou a publicar, e decía íbamos a Galicia, ella a Coruña e yo a Vigo, en viajes que duraban 2 o 3 días, pues cuando nos apetecía nos parábamos a hacer apuntes y si hacía buen tiempo comprábamos algo en un pueblo y improvisábamos la comida en el campo, ¿no? El campo, evidentemente, as súas mulleres pues van a seguir estando aí moi presentes. En 1988, que quiero xa rematar, pero bueno, si queredes que podamos facer alguna pregunta, en 1988 a Xunta de Galicia organizou unha exposición que chamose Bancartas e Silencios, que de alguna maneira empezaba a incluir xa traballos de artistas que era un pouco desa xeneración de alguna maneira perdida, entre comillas, ¿no? Que pues xa era necesario empezar a reivindicar. En esa exposición está xa, María Antonia, evidentemente, a súa obra, porque ela xa, por desgracia, xa falecera, e foi a primeira exposición, digamos, dunha gran listase de exposiciones posteriores que realmente seguiron despois un pouco seguindo as exposiciones que se fixeron, seguiron hasta o ano 2021, un pouco que vos decía, é dicir, ela afortunadamente non foi esquecida, non? É dicir, ela seguiu estando presente, quizá non con tanta fortaleza, con tanto predicamento, pero sí que seguiu estando presente en estas exposicións, non? O tempo evidentemente pasou, pero a súa obra sigue viva. Ela decía, ahora en 1985, es decir, pocos años antes de fallecer, me parece que no ha pasado el tiempo y todas aquellas vivencias se me antoja que fueron ayer. Siento el mismo entusiasmo por ver tierras nuevas y por nuevas aventuras en los cuadros, aunque persista siempre mi mundo galaico de la niñez. Dice, nunca hago proyectos a largo plazo porque lo efímero del tiempo no me deja ese margen de rigor. Hago la vida cada día y también hago cada cuadro día a día, aunque a veces siento como si el tiempo se me escapara de las manos, como si fuera agua y que tengo que ser forzosamente vieja o morirme, o como si de repente tuviera que elegir entre las dos opciones, ¿no? Bueno, una cierta tristeza también aquí.
Bien, a xornalista Lluvi Bustamante, de la que tamén hai un retrato moi bonito, que tamén xa faleceu, era moi amiga dela, publicou no ano 1974 un libro moi pequeno, pero un libro que a mí me parece que é do máis interesante e do máis brillante que se escribiu sobre María Antonia, porque reflexa, evidentemente fala da súa pintura, do seu traballo, pero sobre todo reflexa moi ben o que era ela, a personalidade de María Antonia. Primeiro, creo que fala unha cosa que creo que era moi interesante, que era a sinceridade de María Antonia. María Antonia, evidentemente, era unha muller, penso que non tiña ningún tipo de artificio, ni de impostura, que se adiviña un pouco en como ela pintaba, era unha muller, creo que moi clara e moi diáfana. Decía, por exemplo, solo soy capaz de pintar lo que siento instintivamente, quizá porque soy muy poco intelectual. Bueno, eso habría que matizarlo, ¿no? Quiero que todos entiendan lo que quiero decir, transmitir lo que siento de la manera que el oficio me ha enseñado, ¿no? Y segundo, porque yo creo que también, e yo o di moi ben no libro, o seu propio mundo que vivía, evidentemente o vimos, de unha maneira casi hasta saciedade, que vivía das súas raíces, da cultura e o país naquela viviu, que ela alimentou sempre un pouco o que era a súa imaginación, a súa visión do mundo. Está sempre, pinto Galicia, pinto as súas mulleres, eso di realmente reiteradamente, e esta saciedade se ve por todos os lados. Dice, perdón, esto no sé qué, bueno, soy pintora de la tierra, de sus hombres y de sus mujeres, ¿no? Es decir, eso é unha definición clarísima, ¿no? E un pouco xa, para rematar, poñemos este fermosísimo cadro de su amigo Isaac Díaz Pardo, que lle fixo moitos retratos, pero este é un cadro precioso de María Antonia, ¿no? E eu penso que María Antonia evidentemente foi, sen dúbida, o que decíamos, esa muller de gran fortaleza, unha muller moi segura de si mesma e que evidentemente construiu un mundo propio e unha mirada de compromiso. Primeiro, evidentemente, como muller e logo, evidentemente, tamén como artista pintando ese mundo, que ela creía que era fundamental, que era unha piedra filosofal, unha piedra angular desa realidade na que ela viviu. E deseo unha obra que sempre fala, evidentemente, da súa cultura e das súas raíces, los paisaxes, los bodegones, las flores, los dibuxos, pero sobre todo, evidentemente, esas mulleres, esas mulleres un pouco que tras las que vemos e miramos con unha cierta mirada un pouco máis aló, do que pode parecer insinuista ou simplista ou naif, ou que querramos decirlo. Eu penso que son mulleres de unha gran tristeza, son mulleres solitarias, e son mulleres evidentemente anegadas, e que penso que non poden, a nada que teñamos unha mínima sensibilidade, deixarnos indiferentes, porque de alguna maneira nos sentemos tamén solidarias con esa mirada que de alguna maneira interroga por séculos de historia de falta de protagonismo, de haber vivido unha vida fora da historia, por ser, aunque sea reiterativa, pero por iso.